Máis do 90% da nosa historia na humanidade foi na naturaleza. É dicir, o paisaxismo non pode ser contemplado só hacia o exterior, ten que ser contemplado tamén hacia as vivendas, porque ora non vivimos xeralmente en entornos vegetais. Creo que a miña marca aporta verde, aporta esperanza, aporta saúde hacia as vivendas. Creo que é importante telo en conta e incorporalo. A intervención farase por pasos escalonadamente. Primeiro observaránse o local, o emplazamento, os arredores, as necesidades principales da xente desta contorna e procederase unha medición e posteriormente facilitarase un deseño no que intervirán aportando os materiales de ese diseño os diferentes interventes no proxecto. Deste xeito, levarase cada un dos proxectos a cabo do mellor xeito posible.